Manuel Baltar e o decano da Facultade de Medicina de Santiago de Compostela presentaron o Vademecum do termalismo de Galicia. Fala da realidade, analiza balneario por balneario da nosa comunidade autónoma, a calidade das súas augas, as indicacións terapéuticas coas que conta cada unha delas. En definitiva, é unha obra non só necesaria, obrigada, porque obxectivamente fala da importancia do noso termalismo. A publicación, que estará a disposición da cidadanía na web da Deputación de Ourense, reúne as indicacións, procedementos e estudos sobre as aguas termais en Galicia, así como as localizacións dos recursos e establecementos balnearios galegos. Este Vademecum ten dúas partes, unha primeira no que vai unha información técnica sobre o que son as aguas, as indicacións, as contraindicacións, etc. E unha segunda parte en donde analizamos os 21 balnearios e incluemos tamén dúas envasadoras, e aquí ven un pouquiño de historia, e ven os análisis de aguas minero-medicinais que se fixeron o ano pasado. Todos os análisis son análisis recientes, por tanto, as indicacións terapéuticas, a carteira de servicios, que tipo de pacientes, e logo tamén algunha información por instalacións hoteleiras, como contactar, os períodos nos que están abertos,